Apareceume no parabrisas do coche unha multa de tráfico. Unha multa? Sí, sí. Iso é o que ti crees. E dime que se quero pagala, debo escanear un código QR. Pero ese código QR, mal pocada, vai te levar onda min. Ui, isto é unha páxina rara que ademais me pide o número da tarxeta de crédito. Claro, dalle, a que esperas? Isto cheira a ciberestafa. Sabías que os cibercarrachos ata poñen adhesivos en riba dos parquímetros con códigos QR falsos? Moita precaución, porque os códigos QR non son sempre seguros.